Moi boa tarde a todos e a todas. Benvidaos a unha nova sesión de Lugo Poética. Como a todos os xoves que estivemos a facer estes recitais poéticos, gustaríame lembrarme e agradecer a todas as persoas e as institucións que fan posible que hoxe Lugo Poética sexa unha realidade. Esta terceira edición, que corresponde co ano 2026, e, que temos o prazer de compartir esta tarde do mes de xuño. En primeiro lugar, como sempre, quero lembrarme da entidade patrocinadora, da Secretaría Xeral da Lingua, de Valentín García, como non pode ser de outro xeito, o noso maior e inmenso agradecemento por facer posible que Lugo Poética sexa unha realidade, e non só unha realidade presente, senón unha realidade con futuro. Por suposto, teño que nomear e mentar a persoa que ideou este proxecto, que non é máis que o noso ben querido Xulio Xiz, amigo, e, ademais, o colectivo Egeria que el representa. E, moitísimas grazas, como sempre, porque sen Egeria e sen Xulio, isto non podería existir. Tamén teño que dar as grazas ao persoal, á Coordinación de Extensión Universitaria do Centro da UNED de Lugo, a Raquel Iglesias e ao persoal técnico, a Xavier Fernández. E as gracias, quizáis, máis importantes van para os protagonistas desta tarde, para Xosé Antón e Xacobe. Moitísimas grazas por estar aquí, por acompañarvos, por espirvos un pouco poéticamente diante de nós. Moitísimas grazas, creo que é moi importante e fai falta tamén moita valentía para facer isto, así que, parabéns. Un prazer contar con vos esta tarde. Como non pode ser de outro xeito, tamén me quero acordar do meu querido Xosé Carlos Ulloa. Gracias, Xosé Carlos, como sempre, por levarnos da túa man e por conducirnos nestas sesións poéticas que, ademais, son moi estimulantes e tamén invitan á reflexión, ao pensamento nestes tempos de presas e velocidade nos que vivimos. Creo que a oportunidade de reflexionar e de pararnos a pensar tamén é algo que debemos de valorar e destacar, posto que non se fai, quizáis, tan a miúdo como se debería. Por suposto, grazas ás persoas que estades aquí presentes, que nos acompañades, que nos dades calor, e as que nos están vendo tamén a través da nosa canle de YouTube da UNED de Lugo. Como sempre, convídovos a que nos sigades a través desa canle, porque, non só temos iniciativas como esta, temos iniciativas moi interesantes, e, de feito, mañá estrearemos tamén con motivo do Día Mundial do Medio Ambiente, do que me quero lembrar, porque moitas veces a poesía está inspirada pola natureza, está inspirada pola paisaxe que temos en Galicia, e nós, como non pode ser de outro xeito, estamos en Lugo, na Reserva da Biosfera Terras do Miño, que é a maior reserva da biosfera de toda Galicia, e é algo que sempre temos que ter moi presente e temos que estar moi agradecidos por este privilexio de atoparnos nesta ubicación. E, como sempre, eu sempre digo que a UNED sempre mira cara ao Miño, e iso é o que temos que facer, e facémolo de moi bo grado, porque realmente é un prazer para os sentidos. Entón, mañá, precisamente, como motivo deste Día do Medio Ambiente, 5 de xuño, vamos a estrear unha entrevista con unha poetisa cordobesa, escritora, afincada en Escairón, no Sariñao, perdón, que se chama María Sánchez, e que tamén é alumna nosa, autora de Terra de Mulleres, Fuego la Sed, un montón de libros tamén moi interesantes, así que, tamén hai outros contidos literarios, e contidos non somente literarios, culturais, musicais, relacionados con todas os graus ou ensinanzas regradas que se imparten neste centro. Novamente, grazas a Xacobe e a Xosé Antón, e simplemente desexarvos que disfrutedes da maxia da poesía
e que disfrutedes da nosa lingua e de poemas, de literatura e de sentimentos no noso idioma, que é moi bonito e que é moi fermoso e temos que estar moi orgullosos dele. Así que, parabéns, e, bueno, pois deixo-vos con Xosé Carlos para que el vos vaya guiando a través das vosas poesías. Grazas. Grazas a ti. Bueno, pois, boa tarde a todas, boa tarde a todos, benvidos e benvidas. Hai cidades que se leen como un libro de historia e hai cidades que se senten como un poema. Lugo é, sen dúbida, ambas cousas. Hoxe acóllenos esta institución, a UNED, que é, por definición, unha canle de sabedoría, un faro de coñecemento aberto ao mundo. Pero facémolo habitando unha xeografía moi concreta. Estamos na cidade eterna, con permiso de Roma, alzada sobre a herdanza castrexa e a pedra itálica. Esa Roma que nos abrazou cunha muralla que hoxe non pecha camiños, senón que abraza a cultura. Un espello de pedra que resistiu o embate dos séculos e que hoxe se converte no escenario ideal para acoller o que hai de máis imperecedoiro no ser humano, que non é outra cousa que a palabra. Lugo é a cidade do Miño, o río que nos dita o compás do tempo, co seu discorrer silencioso, e é, por riba de todo, a cidade da Brétema. Esa calixe nosa que non oculta as cousas, senón que as dota de misterio, que difumina os contornos da realidade para obrigarnos a ollar o mundo con máis profundidade, exixindo de nós unha atención case mística. Non é un veo que cega, é un limiar que convida a descubrir o que se agocha detrás do evidente. E xustamente diso imos falar hoxe, de mirar máis alá, de escoitar o que latexa no revés do visible, porque hoxe, como sempre, imos falar de poesía, porque a poesía, como a paz de Lugo, suspende o tempo e dille o reloxo que hoxe non manda a el. Como a nosa muralla resiste o paso das modas e as inclemencias do esquecemento. E como o río flúe, humedece a terra seca do noso cotián e transformase en cada mirada, en cada lector. A poesía non é un luxo de iniciados, nin un adorno prescindible. É unha necesidade biolóxica da alma, un espello onde mirarnos cando as palabras de todos os días, gastadas polo uso e polo ruído, non abandonan para explicar quen somos, que nos doe, que nos asusta ou que amamos. É o fío de Ariadna que nos salva do labirinto dos días idénticos. E para guiar nese camiño a través da palabra, hoxe temos o privilexio absoluto de contar con dous poetas extraordinarios, dous arquitectos do verso e dúas voces esenciais que honran hoxe a nosa aula e a nosa cidade. Falo de Xacobe Sánchez Quintela, coñecido como Jaqui, e de Xosé Antón Cascudo. Dous creadores que cada un, dende a súa propia sensibilidade, dende o seu propio asombro ante o mundo, forxaron unha obra que dialoga coa memoria, coa paisaxe e coa condición humana sen concesións nin artificios. Con eles imos conversar hoxe, imos atravesar as súas liñas, os seus silencios e os seus ritmos para entender un pouco mellor ese milagre invisible que acontece cando a emoción máis pura se converte en arquitectura verbal. Así que, sen máis preámbulos, despoxémonos por unha hora e media das presas do mundo exterior, deixemos fora a urxencia do reloxo, entremos nese territorio máxico onde a Brétema, a calixe e a palabra se confunden e deixémonos levar simplemente polas voces de Xacobe Quintela e de Xosé Luís Cascudo. Moitas grazas e que fale a poesía. Sen máis, vou presentar
a Xosé Antón Cascudo, primeiro. Naceu en Guitiriz en 1976, é doutor en Filosofía pola Universidade de Santiago de Compostela e licenciado en Comunicación Audiovisual e Historia da Arte. Desenvolve a súa carreira profesional vencellada ao sector audiovisual, a xestión cultural, a investigación e a docencia no IES Arcebispo Xelmírez I e na Facultade de Ciencias da Comunicación da USC. Cascudo é autor de Manual do Misántropo, que foi premio GZ Crea de Poesía no 2006. Está incluído na antoloxía A cidade na poesía galega do século XXI. Foi no 2011. Tamén publicou A mística da feminidade en Mad Men no 2023. Foi premio Ramón Piñeiro de ensayo. Bueno, podería seguir, pero Xosé Antón Cascudo foi o que quixo que dixera, porque, bueno, é moi humilde. Ben, douche a palabra, non sei se queres engadir algo que dixen, creo que queredes falar un pouco tanto un como outro, non? Da vosa infancia nos Vilares. Eu quería facer unha pequena introducción sobre a nosa infancia nos Vilares, o noso xerme común, un pouquiño sobre eso. Vale, pois se che parece, preséntote a ti e despois moi ben. Ben, Xacobe Sánchez Quintela naceu na Coruña en 1972, no seu círculo próximo e coñecido como Jaqui. Dende 1987 reside nos Vilares, en Guitiriz, e dende pequeno chamou a súa atención a literatura, tanto a lectura como a escrita. Lembra gañar no colexio algún certame de relatos cortos, o que xa dicía moito da súa imaginación. Despois de estudar 2 anos psicoloxía, colleu as rendas do negocio familiar de antigüidades, que a día de hoxe segue rexentando, sendo a venda de libros o que máis o motiva. Ten participado en varios recitais poéticos, aínda que sempre se sentiu máis cómodo no ambiente íntimo da escrita. A parte de publicar Delta, o seu primeiro e único libro de poemas, publicou en varias revistas poéticas como Xistral e Dorna. É membro fundador de Nova Poesía Guitírica xunto con Xosé Antón Cascudo e outros. Tamén convocou o famoso concurso de Vilariñas. Bueno, famoso... Bueno, para min sí. Co gallo da celebración do Día das Letras Galegas, adicado ao seu veciño dos Vilares, o poeta Díaz Castro, participou nun vídeo para musicar o poema Como ventos fuxidos. Tamén, nalgúns programas da TVG tivo a oportunidade de recitar algún poema, así como colaborar noutros programas de antigüidades como foron Negocios de Familia. Tamén aluga antigüidades para decorados de películas, entre a que destaca Exodus, do director británico Ridley Scott. Salientar que sempre lle chamaron a atención a música, o cine e o audiovisual. Da súa afición por este último, sinalar que gravou 130 monólogos de humor absurdo que aínda se poden visualizar na súa canle de YouTube Xacobes 8. Todo o que aquí refire deixa unha fonda pegada na súa obra. Ben, pedíronme que querían facer referencia, verdade, a vosa infancia nos Vilares. Unha pequena introducción que trouxen escrita, porque, bueno, eu... A ver, tamén teño feito así por recitais oral e tal, pero casi así pois vai un poquinho máis preparada. Como que prefirades? Boa tarde a todos. Teño a inmensa sorte de atoparme hoxe ao carón dunha das persoas que atesouran máis talento e sabedoría, a par que humildade e bo corazón, de todas cantas coñecín ao longo da miña vida. Pero aínda máis sorte teño de poder considerar a esta persona o meu amigo. Unha amizade que naciu e medrou na infancia, consolidándose na preadolescencia e temprana xuventude, e mantense firme, a pesar da distancia física, ao longo do tempo na idade adulta. Levámonos apenas 4 anos de pequenos, nos veráns e vacacións vivíamos a apenas 1 kilómetro de distancia, nos Vilares. Teño recordos de xogar ás canicas, indios e vaqueros, baixar en sacos pola neve, ir desfrazados polas casas do Entroido, e fútbol,
moitos rebumbios e partidos de fútbol. Lembras, de verdade? Sí. O mítico derbi Tiñaz Reixas. Tamén, posteriormente, baloncesto. Éramos novos e gustábamos brincar. Tamén algunhas obras de teatro, campamentos, roteiros de senderismo, viaxes xuntos para ver etapas de ciclismo en vivo, unha das nosas paixóns, aínda con vixencia. A ver cando voltamos, que debemos facer 3 ou 4 anos que non imos. Tamén noites de festa, de farra, cervexa e longas conversas. Ainda que eu sempre fui un pouquiño máis pendenciero que el, hai que recoñecelo. E como non, a nosa incipiente paixón pola literatura. Tamén houve cabida para o intercambio de lecturas e de poemas propios escritos por ambas partes. Os deles sempre eran de máis calidade e tamén, quizáis, cun punto máis de surrealismo cos meus. E hoxe, como digo, é un privilexio estar aquí, ao teu carón, poñendo en valor o noso pequeno legado. Bueno, o teu non é tan pequeno. E aportando o noso humilde grado de area dentro da ampla e vasta poesía e cultura galega en xeral. E pola parte que me toca, dar as grazas a todos aqueles que dende que Delta viu a luz no 2015 tiveron o impulso de collelo entre as mans e lelo. E como non, tamén agradecer aos que fixeron posible que hoxe este aquí. Alfonso Blanco Torrado, coordinador e alma de Xermolos, Xulio Xiz, aquí presente, e Xosé Carlos Ulloa, organizador e presentador deste ciclo de recitais. Bueno, espero que se vos faga ameno este rato con nós. Bueno. Xosé Antón, esa réplica. Me gustaría agradecer esas palabras de Jaqui, que era a miña persoa. Son ben merecidas, son moi merecidas. É unha persoa moi humilde e nunca sempre ten un perfil baixo, pero é unha persona moi sabia que sempre... Pois, nada, pensei que te ibas a esquecer un pouco da noite, que estabas citando aí os xogos de infancia e tal, pero, bueno, tamén eu creo que curte bastante a nivel persoal, pois, empezar a compartir eses momentos de xoldra, cando empezas a sair, empezas a, bueno, a desfasar un pouco, sempre dentro dos límites, porque éramos xente bastante seria. E a verdade é que xa desde o comezo, e un pouco por o que estamos aquí, pois sí que nos compartíamos moitas lecturas, ele era un pouco maior que min, entón, bueno, pois cando tes 12 anos e o outro ten 16, pois notase máis a idade, entonces sí que me ibas pasando así cousas, despois xa nos fomos igualando. Como acoplando. E a verdade é que compartimos moitas lecturas, moitos bons momentos. Para min é un dos fitos, bueno, para todo o mundo, pero a infancia, esa infancia feliz que tivemos. Que algo que non se esquece, está aí. Permanece ainda despois de pasado o tempo, sí. E, bueno, para min é un privilexio estar aquí con él e con todos vos. Quería vos dar as gracias a ti, a Xulio e a toda a xente da UNED por esta invitación. Pues moi ben. Bueno, pois vamos a empezar logo o noso percorrido poético de hoxe e vamos a dividir o programa en 8 bloques. O primeiro deles é Camiño, vale? Entón, diría que iniciamos esta viaxe poética poñendo os pés na terra, na idea do tránsito. O camiño non é só o espazo que se percorre, senón é o proceso de mudanza que nos transforma mentres o pisamos. En Galicia, como sabemos, é unha terra de peregrinos e de ausencias. O camiño faise mapa interior, procura e ás veces perda. A poesía é en si mesma un sendeiro que se descobre mentre se edita. Así que Jaqui creo que vai recitar Quixera vestir a alma de ilusións e ler e escribir. Así que deleítanos coa túa poética. Pois sí, este primeiro bloque que se chama Camiño trata un pouco, no meu caso, da metaliteratura, do meu amor pola lectura, que foi derivando nun amor ao final, pois, pola escrita, pouco a pouquiño. Este primeiro poema está incluído no meu poemario Delta, que foi o único que publiquei. E di así: Quixera vestir a alma de ilusións
para paseala núa nesta noite azul. Saciar esta sede infinita. Quixera un amencer ateigado de pombas que me leven nos seus picos. Ese ceo de arestas blancas, onde trazar o meu viaxe ao McKinley, as Américas soñadas. Onde afogar a miña insolencia e ineficacia cunha sobredose de cántaros de leite, ou senón de sal. Baleirar o depósito onde repousa toda a escuma do mar. Que se verta sobre min unha montaña de asustadas folerpas. Quero páxinas, máis páxinas, e máis por escribir. Quen puidera usurparche algunha sensación, pero sempre camiñarei a medio espir, afastado, vello amigo, camarada Rimbaud. E agora, ler e escribir, non? Que vai máis ou menos na mesma liña, é un pouquinho máis curto e tamén está incluído en delta. Ler e escribir, saborear o exquisito padal dos mortos, escanciar a dor dos vivos. Así, como unha cría de páxaro que agarda no niño, bebinda a túa boca, ó marcallan. Así, a modiño, con cautela, deixo caer, chorro a chorro, case en silencio, sen que se derrame este verso. Moi ben. E Xosé Antón vainos recitar Quebranto en neóns é máis anónimo que unha folla. Non sei se queres dicir algo dos poemas ou... Pois eu tomo unha palabra túa prestada que falaches de mudanza e eu creo que os poemas, en xeral na poesía e concretamente nesta obra, pois foron así como unha mudanza de pel, como as serpes, non? Que cambian o que é real polo que non é real, a fantasía, o soño, e a partir de aí se construe un pouco a idea. A idea deste primeiro bloque, que é o Camiño, que son poemas que teñen un itinerario, mas que non teñen un final, sino que é un proceso en sí mesmo. Entón vou a ler dous destes poemas. O primeiro é Quebranto en neóns, que xa o perdín, teño localizado, página 29. Pois non é 29, é 25. Quebranto en neóns. Obrigáronme a viaxar para aprender outras culturas, para presumir dunha patria incerta. Urxía deseñar un animal que non camiñase ferrado do revés polo voluptuoso espazo mundo. Dun extenso catálogo de imposturas elixín ao azar. Moderar A, moderar as actitudes. B, equiparar coñecemento e xuizo. C, atenuar a violencia denominándoa temperamento. A suavísima pel da nenez mudou, todas as calamidades incubaron en min. Tras sucesivos cativerios, obtiven estatus de home, cun laude. Diríase, grosso modo, vulgaridade, atonía, circunspección. Supoño que calquera destes días a esfinxe convocarame para ser feliz. E o segundo... Máis anónimo que unha folla. Sí. Os títulos son os inicios dos poemas, menos o anterior, que era o... Bueno, menos o anterior e outros máis, que era o inicio das seccións. Neste caso, máis anónimo que unha folla non é o título en sí mesmo, sino que é o primeiro verso. Máis anónimo que unha folla de moitas, arrastradas ao pasear, logo ao camiñar con apuro, así veño esta tarde a pasar a noite contigo. Se me demoro, se non chego, ti e o tempo, o noso tempo, peza de madeira tamén anónima e xorda, e todos, estaredes todos libres de min. Jaqui, é a túa poesía un camiño que busca unha meta concreta ou entendes o poema como o propio andar sen importar o destino? A ver, hai poemas que, por exemplo, levan implícita pois unha denuncia social. Entón aí, pois, o poema ten máis como unha meta concreta. Pero, en xeral, o poema é como
é como o camiño, é como un fluir da vida, é como decía pois o gran poeta Antonio Machado, caminante non hai camino, se hace camino a vivir. Entón, para min a poesía e a escrita fanme sentir en xeral como conectado co fluir da vida. En definitiva, é como un poema ben escrito, pois é como un ente que cobra vida con cada nova relectura. Non sei se teño algo máis por aquí. Bueno, quería tamén, cando era un crío pequeno, empecé pois a transitar o camiño este da lectura. Evidentemente non sabía onde me iba a chegar, onde me iba a levar e tal. Bueno, cheguei a este punto que, bueno, estou levo de que se seña. Felizmente trouxo ata aquí. Nun caixón un día atopei, non fai moito tempo, porque eu son moito de guardar as cousas de sempre, de antes, incluso de cando era moi pequeno. Atopei o meu primeiro poema. A verdad que escribino aos 8 anos. Faríame ilusión recitalo xa aquí, se é posible. Ainda que non estaba dentro do programa, pero non sei se é posible. Sí, sen problema ningún. Pois, porque tamén é como que reflexa un pouco o que eu son, as miñas raíces e de onde veño. E titúlase, escribino con 8 anos, titúlase Pobo Humilde. E di así: Pobo humilde, vales de cores, aboa Matilde, rapaz con honores, labrego forxado, na miña terriña, terriña querida, terriña de amores. Bien. E ti, Xosé Antón, preguntaríache, na túa obra pesa máis o camiño que se deixa atrás, a memoria, o horizonte incerto que aínda está por descubrir? Sen dúbida, os poemas son eu considero que casi todos os poemas son poemas de horizonte. A memoria é un elemento sustancial, o pasado, pero o momento no que se escribe, que é o presente, debe ter unha proxección cara ao futuro. E eu non concibo os versos se non son a través desa proxección, porque no simple proceso de escribir xa é estar facendo unha transición cara a outro estado. Para min o proceso de escritura é sempre un elemento que converse en múltiples ramificacións e que vai sempre cara a un destino incerto, cara a un destino que non ten, como é a expresión esa de está escrito en el destino, pois xustamente nos escribimos, pero ese destino non ten nada escrito. É dicir, que a poesía de Xosé Antón Cascudo podemos dicir que é unha poética que vislumbra sempre un horizonte, un futuro, non? Eu diría máis ben múltiples horizontes. Múltiples horizontes. Vivimos É unha boa definición. nun tempo de hibridación absoluta en todos os ámbitos e non nos queda outra. Non hai ninguna... A verdade non ten morada concreta. Moi ben, pois pechamos este bloque. Como vedes, o camiño, polo tanto, como dixo Xacobe e Xosé Antón, non se mide en quilómetros, senón en pegadas abstractas que quedan gravadas na sensibilidade do que se escribe. Ningún poeta volve sendo o mesmo despois de atravesar un verso. Deixamos atrás os vieiros de terra para adentrarnos inevitablemente no desamparo do mundo aberto, do horizonte, dos múltiplos horizontes, na seguinte parada desta viaxe. Cando empezou o programa faltábame algo, faltábanos algo. E eu dicía, que falta? A música da Angélica. Así que, Angélica, entre o bloque 1 de Camiño e o bloque 2 de Intemperie, deleítanos, por favor, coa música que nos fai tanta falta.
talento na súa máxima expresión. Bueno, vamos co bloque 2, que é o de intemperie. Ben, a intemperie é o lugar do poeta por excelencia, penso eu. Ese espazo sen teito nin protección, onde un queda exposto ao frío, ao vento e a verdade máis espida. Estar a intemperie é aceptar a vulnerabilidade, renunciar ás certezas cómodas para mirar de fronte o desabrigo da existencia. É aí, nese deserto de Acubillo, onde a palabra poética nace como un lume necesario. Ben, neste segundo bloque vas a empezar ti, Xosé Antón, recitándonos a chaga e usted no ha trabajado nunca. Amigo, amigo, é posible que cando chegue me atopes máis que morto. Nada posúes de min a non ser un recordo inocente. Verás o que cambiei en quebranto. Cando entre na vosa casa, a túa muller e ti pensaredes que son outro. Usted no ha trabajado nunca. Usted no ha trabajado nunca, no tiene experiencia ninguna. ¿De qué ha vivido entonces, si me permite la pregunta? Vivo do furto e da infamia, vivo do meu desdén, da miña beleza de badoco sensible. Vivo como o animal dos meus instintos, do sexo, da necesidade, do medo. Non son senón un intruso, alguén que pasa fame nun mundo de excesos. Moi ben. E Jaqui agora vai nos ler Depresión e Drugstore Cowboy. O primeiro poema alude a unha intemperie metafórica, unha intemperie humana. Un tipo de intemperie que, pola que case todos en algún momento da nosa vida pasamos, en maior ou menor medida. E di así, Depresión. É un poema inédito, non está publicado en Delta. Tiño escrito por ali eu nos meus caixós. Anotacións. Aquela habitación é un universo. A porta pechada, un buraco negro, de forza gravitatoria infinita que devora estrelas e días. É curtillo. Vale, moi ben. Drugstore Cowboy. O segundo poema reflexa o submundo das drogas. O título está sacado dun film dun director que se chama Gus Van Sant. Foi unha película que no seu momento me chamara bastante a atención. E aquí... Despois fago uns comentarios acerca do poema. Drugstore Cowboy. Sen sabelo, case sen querer, foron fillos perdidos da xeración perdida, atrapados polas bridas que conducen a carruaxe onde os días e as noites, entre sombras aguilloadas e pó, galopan moito máis aló das beiras do underground, cara a ningures. Hoxe os seus días seguen sendo eses cabalos, agora deitados, que tempo atrás, coas crinas ardendo e os cascos en carne viva, encirrados por palabras opacas, escolleron galopar desbocados polas sendas máis escuras, ata extenuarse. Está datado en novembro do 2009, e dateino porque alude a unha época na cal coñecín de primeira man a xente que estaba, como digo eu no poema, moito máis aló das beiras do underground. Incluso eu mesmo filtrei con certas sustancias e escoitaba música de grupos como Extremoduro. Era unha época na que eu vivía o tema do rock transgresivo, ainda que, por exemplo, fai pouco morreu un dos meus... Unha persona que era como un poeta urbano que tocaba nunha banda de rock, non sei se coñeceredes, Rob Iniesta, tocaba en Extremoduro. Para min era unha referencia, entristeceume moito a súa morte fai cousa de medio ano. Que non escoitou algunha vez Ama, ama e ensencha a alma ou La vereda da puerta de atrás. Bueno, nada, pois este poema reflexaba un pouco ese mundo que eu tamén vivín bastante de cerca, ainda que, afortunadamente, escapei dela a tempo.
Xosé Antón, a poesía serve como un escudo contra a intemperie, contra a intemperie do mundo, ou pola contra é a ferramenta que nos obriga a sair fora e conxelarnos? O poeta ten que vivir na intemperie, senón non é un poeta ao 100%. Sin escudo. Sen escudo, sen filtro. Ten que crear partindo dun estado semellante case ao baleiro. O baleiro na súa consciencia, na súa vida, e estar na túa casa escribindo poemas, aludindo a uns estados nos que un pouco o que comenta Jaki agora deste último poema, non? A experiencia é fundamental para compoñer, para construir. Bueno, Marcel Proust estaba aí deitado na cama e tamén escribía, pero bueno. Sí, hai... Sin vivir moito a vida de fora, pero bueno. Hai autores que se levantan ás 5 da mañá para escribir, que escriben 8 horas ou escriben 12 horas, que publican un libro cada ano, son opcións vitais. Para min, e falo desde a precariedade máis absoluta, porque eu escribín só este libro de poesía hai 20 anos, entón tampouco son quen de dar ninguna lección de moral, nin decir que ten que facer o resto das persoas, pero no meu caso é expoñerme a esa intemperie e mostrar ao mundo un pouco ese estado. Así que eu creo que o ecosistema natural de onde xorda a poesía. Eu concordo totalmente contigo. O poeta tense que valeirar totalmente por dentro, non? Jaki, que dores ou verdades do noso tempo crees que hoxe en día están máis expostas á intemperie e precisan ser rescatadas pola poesía? A ver, pois, como habíasme plantexado esta pregunta e tal, pois, estudiei un pouco a resposta, porque era unha pregunta un pouco que me resultaba un pouco complexa de responder, tampouco así a primeiras. Entón, claro, hai temas moi duros que son moi difíciles de tratar a través da poesía, porque a poesía sempre busca a beleza. Quizás aí, pois, o cine pode aportar algo máis co seu caudal de forza e imaxe. A poesía é máis difícil, pero, bueno, nos meus poemas do bloque de intemperie falei da depresión, dos problemas coas drogas, pero eu creo que incluso hai problemas moito máis trascendentais, problemas onde a xente está máis exposta á intemperie, incluso que en casos de depresión ou de drogas, como poden ser, por exemplo, violencia de xénero, violencia vicaria, abuso infantil de nenos, son temas que a mí me toca moito a fibra. Bueno, pero é moi difícil poder transportar eso a un poema e facer que, non sei como dicirlo, que o poema teña validez, que teña beleza, que teña lírica, porque son temas moi de underground, de submundos, de como trasladas esa fealdade a beleza que debe levar sempre impresa a poesía. É algo difícil. Estou absolutamente en contra da beleza. Non estás? En contra da? En contra da beleza. Sí. Sí. Eu creo que, aínda que deso, en definitiva, debía tratar o labor do artista. Tocar a fibra e, de algún xeito, transformar a dor e a fealdade do mundo en beleza, pero, bueno, non sei que escudo aquí que opinión ten ao respecto. Que transformar a beleza en fealdade, a ser posible. Transformar a beleza en fealdade. Tamén é unha opción, Sí, é certo, tamén é unha... Ti estabas falando de poetas antes, nos teus poemas, que apuntei por aquí, vou apuntando alguna cousa. Rimbaud, Omar Khayyam, agora falas dunha película de Gus Van Sant, un cine tamén bastante a nivel estético, bueno, bastante áspero. Sí, áspero, underground, así como... Ainda que fai moitos anos que non vexo esa película, non me lembro apenas dela, pero... Seguro que non che gustaría tanto hoxe en día. Igual non, igual gustoume naquela época que a vi, porque
vina, eu que sei, con 25 ou 30 anos, agora teño 54, entón é máis difícil que agora que asimile como asimilei daquela. Pero bueno. Estás citando o poeta máis cutre que houbo, que era un desfarrapado, que andaba camiñando, que apestaba... Rimbaud, que morreu aos 37 anos. Sí, que deixou de escribir aos 17 ou 18, sí. Non hai ninguna beleza nel. Os poemas deles... Os poemas de Rimbaud para mí son fermosos. Pero parten dunha intemperie absoluta. A beleza... Eu son antiestética, con todo o cariño do mundo. Sí, tamén. Que estabas coa beleza, entón que decía, pues voulle rebatir con esta... Bueno, está ben, está ben. Encántame Eu lembro un dos poucos poemas que eu non sei se o recordarei agora porque saleu o tema así un pouco espontaneamente, entón non sei se me lembrarei, pero un dos primeiros poemas que eu lembro da miña vida é de Arthur Rimbaud e era, a ver se o acordo, sería en castelán. En las tardes azules de verano iré por los senderos. Picado por el trigo, hollaré la hierba menuda. Soñador, sentiré el frescor en mis pies. No sé qué, de la cabeza desnuda. Ahora xa me perdín, pero bueno, era un poema que eu tiña como moi vivido en min. E para min non significaba o que ti estás reflexando de algo... Para min era como a beleza do mundo. Era aquela, cando aprendín esa beleza, ese poema, era un adolescente e era como que ese poema me inspiraba a disfrutar de pasear pola natureza e non sei, a integrarme neso, non sei. Bueno, son maneiras de velo. Que bonito isto, de verdade. Eu a primeira vez que escoito a un poeta dicir o contrario, porque eu penso que todos os poetas buscaron a beleza, non? Pero, bueno, non vou a dar a miña opinión aquí, respeto, encántame isto, non? Terei que falar contigo máis detidamente, non? Pero, bueno, habitar a intemperie exixe unha coraxe, eso penso que estamos de acordo todos, non? Que só os poetas posúen, a de soster a mirada cando arrebola a tormenta, non? Despois de desprotexernos ante os elementos, descubrimos que esa mesma intemperie está rodeada por unha xeografía viva que nos devolve o reflexo do que somos. Bueno, pois vamos co bloque 3, natureza. A natureza non é unha simple paisaxe estática que adorna o fondo dos nosos días, é un organismo vivo que latexa, que nos dita as súas leis e nos lembra a nosa propia finitude. A árbore, o río Miño, que hoxe nos acompaña, a pedra musgosa da muralla, todo falamos nun idioma antigo. Todo fálanos, perdón, nun idioma antigo. O poeta non inventa a natureza, tradúcea e recoñécese nela como un elemento máis. Jaki, queres empezar ti este bloque? Sí, sin problema. O caso do outono e son virxes segrares do tempo. Pois, eso mesmo. Non sei se os queres comentar antes ou despois. Simplemente o caso do outono está incluído en Delta e trata un pouco sobre o outono, como di a palabra, máis ben o outono na chaira, no outono que eu vivía ali nos Vilares, bueno, e di así, o caso do outono. Asubía o vento, tépeda ledicia do outono, para que as árbores cupulen sobre a terra un escuro manto de miúdas estrelas. Cadora achéganse as fauces do inverno como abrazos de cíclopes famentos, peiteando entre as curtas púas dun angazo mañás, nimbos e ramallas ao vento. Mañás nas que os laios do vento traen andoriñas que tinguen o ceo por riba dos outeiros, que deixan tardes de trebóns pequenos e pola noitiña morren cubrindo regatos e formigueiros. Días que galopan atropelados como fantasmas de cabalos que, rinchándose en xinete baixo un aterecido sol, se afunden preto da erva onde xa medra a semente dos futuros cogumelos. Esa que non tardará mancada en arrolar as primeiras neves. E o segundo poema tamén trata sobre a natureza, pero está un poquinho máis enfocado no que é no litoral costero, que é onde máis desenvolveu a miña vida actualmente. Titúlase Son virxes seglares do tempo. Está incluído no meu poemario Delta. Son virxes seglares do tempo que baten e adoban a rocha coas mans cheas de sal e auga.
que baixo a batuta da lúa galopan firmes para dividirse a fin en infinitas perlas, axitando os nosos corazóns feitos de vento e area. Veñen unhas, outras van, enfiadas todas polo mar. As de Virginia Woolf, as que nos trouxeron as mensaxes que non atopamos nunca dentro das botellas. As que conducen as táboas nas que os surfistas debuxan a súa efémera viaxe. As que no verán, xigantescas, nos foi deixando a infancia. Esas que resoan aínda nas bucinas. Diante, as máis ruidosas. As outras, temibles, discretas, detrás. Entre a facilidade e a voluptuosidade, unha tras outra, por sempre, ondas. Moi ben. E agora, Xosé Antón, lenos a fiestra aberta e calmo a sede a galope tendido. A fiestra aberta, eu soño asexando por ela. Nesta hora moribunda recrúo o meu dominio sobre a natureza. A paisaxe inteira, todo xea a miña mirada. Anhelo unha idade sen presenza humana, aloumiño a non linguaxe. Os meus laios son a orixe da sombra. Exudo odio a ferro e fogo. Así vou ordenando as imaxes que anteceden a destrucción. Outro modo de concibir e resistir. Moi ben. Agora vou a ler Calmo a sede. Calmo a sede a galope tendido sobre ti. Contra os penedos un animal bravo nútrese entre as túas pernas. Cubriremos os campos de pálidos alelís. Xacemos como princesas dormidas na herba. Os cabalos pacen onde nosotros flirteábamos. Ese último verso parece magnífico. Dos mellores versos que li na miña vida. Os cabalos pacen onde nosotros filtreábamos. É fermosísimo. Dime. No, queríache preguntar como dialoga a túa poética coa paisaxe galega. É a natureza un refuxio ou un espello das túas propias tormentas internas? A miña poesía está moi influenciada en certos aspectos polas paisaxes que percorrín na miña infancia. Xa que, aínda que nacín na Coruña, pasaba as fines de semana e vacacións nos Vilares. En ese sentido, ao igual que Díaz Castro, son herdeiro desa natureza, da terra chá, coa cal convivín na nenez. Deste xeito, a natureza ben podería considerarse un refuxo, máis ben un refuxo, máis que un reflexo das miñas tormentas internas, máis ben un refuxo, ao cal sempre acudir. Na miña nenez foi máis o campo, o monte, e agora relaciono máis co litoral costero, como ben dixen antes. Simplemente, pois... E ti, Xosé Antón, xa que sei que vives en Santiago, non? A maior parte do tempo. Na túa poesía hai unha nostalgia desa natureza salvaxe ou pola contra atopas poesía tamén na simetría xeométrica do urbano, non? Da cidade. Sí, eu considero natureza prácticamente todo. A natureza da que cita Jaki, que tamén fai algunha referencia a Díaz Castro, aí a través de Nimbos, nos poemas que liches agora. Sí. Bueno, a min o mellor non me interesa tanto, sinto ser tan negativo esta tarde, pero sí, hai que darlle algo de vidilla a isto. Interésame máis a destrucción da natureza, a través, sobre todo, de nós, do ser humano, e como convertimos espazos salvaxes, espazos virxes, en auténticas loucuras, en sinsentidos. Nese sentido, os poemas desta obra susténtanse, antes o citei, nunha cidade alegórica, digamos, que se chama Quebranto. Sí. E aí o que fago é basicamente citas así como puntuais a elementos da natureza, como os paxaros, que son elementos moi positivos sempre, pero que neste caso
pois para min son, eu creo que os paxeros van a ser un poquinho máis adiante, pero por agora ainda non saíron. E Están no niño. Ainda están no niño, están a piques de voar e cando voan poden non hai certeza total de que sigan con vida, podenos comer calquera depredador ou incluso poden golpearse, así que, bueno, é un aprendizaxe eso. Entón, a natureza é como algo máis duro, para min é duro, é áspero tamén, como falábamos antes. E quero volver a Rimbaud, porque antes dicen que era cutre. Poéticamente non. Era cutre, sí, na súa vida, na súa... Pero para min é un dos grandes sustentos, eu creo que eso compartimos a esa autora, ao Marcallán e a varios máis, a Jack Kerouac tamén. Tamén? Aconsellache mo ti? Pode ser, xa non me acordo. Pensei que puderas ter sido ti. E para min construe, para min é moi interesante tamén, e no aspecto da natureza tamén ten poemas nos que esas iluminacións parten da transgresión desa natureza, vale? Recitache un poema que é realmente extraordinario, que é moi impresionista, pero que despois aí acaba, é implacable con todos os elementos naturais, con toda esa beleza. E volvo a él para decir que para min é un dos tres grandes arquitectos ou influencias da miña poesía, que son Rimbaud, César Vallejo, sobre todo na época de Trilce, donde destrúe directamente toda a lingua. Destrúe a lingua, fai é como que parte de cero. E tamén Alejandra Pizarnik, que son tres grandes influencias para... E a natureza neses tres poetas son un elemento moi simbólico e moi radical. Fose de todo idealismo. A paisaxe, unha paisaxe interna, unha paisaxe dura, cruda, que a mí me interesou sempre ese tipo de poesía. Non sei se é o que me preguntaches. Sí, perfectamente. Quedou totalmente contestada a pregunta. Ben, pechamos este bloque entón da natureza, dicindo que somos terra, auga e néboa. A poesía limítase a lembrárnoslos cando esquecemos no balbordo do cotián. En esa simbiose co que nos rodea, cando a natureza cala, a palabra comeza a exixir algo máis profundo. Comeza a pedir que reparemos nos desequilibrios dos homes, non? O que dicía Xosé Antón e Xacobe fai un anaco. Ben, vamos ao bloque 4, que é o bloque da xustiza. Chegamos ao ecuador do noso encontro cun clamor ético, porque a poesía tamén é un acto de resistencia e de denuncia. A xustiza, ou a falta dela, sacode a conciencia do creador, que non pode quedar indiferente ante a dor allea nin ante os abusos do poder. O verso convértese entón en ferramenta, en berro silencioso, nun tribunal de papel onde se exixe dignidade, con letras mayúsculas. Ben, pois, Xosé Antón, empezas agora, se queres, vainos ler un diario hoxe concluso e sucesivos ollos, sucesivas bocas. Un diario hoxe concluso, aberto ao sol como unha serpe, como a pai arando a terra, pura e fonda humanidade. Un rostro meu sementado con parsimonia, urdido a base de carencias e privacións. Meu querido, só xeraremos odios, cuitas, cigarros apagados na pel, declaracións de guerra, sentenzas lacres, tanto celo incontido. Meu querido, xo recolleremos o froito do inxenuo abismo da xuventude. Moi ben. Sucesivos ollos, sucesivas bocas, sementan as horas en quebranto. Debido ao exiguo espazo da miña experiencia, adícome a vagabundear por estes ambientes de gato morto. A existencia de ben en perdición, acabas abrazando a delincuencia, fumando hasís, bebendo, vomitando a idea de Deus, involucrado en calquera actividade estéril, impotente como unha bala sen perspectiva,
En quebranto, ninguén ten secretos divinos. Todos somos viaxeiros impenitentes. Xa, todos andamos a mendigar amor polas rúas. E agora é o turno de Jaqui, que nos vai ler 1914 e apuntan vos a Fiestra dos Ollos. Aquí, na orde que eu tiña aquí, iba a ler primeiro Apuntamos a Fiestra dos Ollos, e depois Perfecto. 1914, pero nada, non pasa nada. Xa, nombraxe ti primeiro 1914, pois perfectamente, no? Recito 1914, que é un poema que está incluído en Delta, un poema que é unha especie de canto antibelicista. Dese poema, o pintor Anxo Lamas pois basouse nese poema, ou inspirouse para pintar un cuadro en madeira. E o título tamén ten un pequeno guiño á data de nacemento de Díaz Castro, porque Díaz Castro casualmente naceu en 1914, en febreiro de 1914, a piques de comenzar a Primeira Guerra Mundial. Entón, pois, era como unha simbiose que eu quería encaixar. E nada, di así, 1914. En cinza mollada escríbese esta carta. Nesas liñas, nesas trincheiras, cada home disfraza o seu baleiro e o nada. E cando de par en par sepáranse cortinas xigantes, para que o resplandor da vida poida salpicar as caras, un solpor lacrado de corvos fedorentos entra mendigando nos corazóns e nas almas. De madrugada pregouse por eles. Abrazados ao fusil, algúns agora descansan. Onde a terra soamente é terra, mar e ceu, turbia auga, no preludio a que se pechen as pálpebras, cando as frechas apuntan e matan, hai homes que buscan a beira, hai outros que afogan e nadan. Para o segundo poema, gustaríame, é moi importante para min este tema, é un poema que denuncia un pouco o que está pasando en Palestina, en Gaza, o xenocidio dos israelitas. Non gustaríame poñer un atrezo, unha viseira que teño aquí, que teño aí na mochila, e tamén unha camiseta. Cambiamos a viseira, poñemos outra tan fermosa ou máis, e cambiamos a camiseta. A ver se non habería por aquí. Aí, aguanta, che. Como se sabe isto? Destas cousas. Bueno, na mano, como se tú ves. A ver se nos desmonto o xinguito con tanto cambio de atrezo. Aí vai. Escoítase. Sí. Pois son consciente, o sea, vou facer unha pequena introducción a este poema. Son consciente de que sería unha utopía pensar que o feito de recitar esta tarde aquí este poema pode frear de algún xeito o que leva moito tempo acontecendo en Gaza e Palestina. Unha ocupación e socavación dos dereitos máis básicos e que personalmente puiden comprobar nunha viaxe que fixen a esas terras no ano 2011, cando a situación era tensa, pero non tan cruenta, ata acabar derivando no actual xenocidio que todos podemos ver en directo cada día pola televisión e que é algo que nos debería avergonzar como civilización. Aquí neste pequeno pedestal público estou agradecido de poder aportar o meu grau de area no deserto, dando voz aos que sofren e un pouco máis de visibilidade á causa palestina. Creo que é importante, necesario incluso. Só por ese motivo, non por ningún outro, nin por ego, nin por dar publicidade aos meus poemas, xa dou por ben feita a miña presenza hoxe neste acto. Porque en tempos convulsos o arte e a poesía tamén poden resultar un alivio e un consuelo. Servir para algo, en definitiva. Porque antes que poetas ou pseudo-trovadores, somos humanos. E como humano, diante de algo tan atroz e injusto, a miña conciencia non me permite mirar para outro lado.
Ogallá algún día os nenos de Palestina e de Gaza poidan vivir en paz e liberdade na súa terra. E, bueno, é pouco poema en sí mismo, é di así. Escribí pois igual no ano 2012 ou así, publiquei no 2014-2015 en Delta. Está incluído en Delta. Sí. Apúntanvos á fiestra dos ollos cunha pistola cargada de resignación e penumbra. Mais non vos deteñades, erguédevos, fuxide, liberádevos, esgazade a túnica que cubre o torso do aire para preixar farrapos de ledicia esquecida, de terras usurpadas. Clamemos dende o occidente por riba do opresivo rostro do mundo, baixo as portas dos templos, dos prostíbulos, dos bancos, dos xulgados, dos pabillóns, das farmacias, un alarido seco e inesgotable, un berro. Aquel eco que feito un obús soñei que erguía 100.000 pálpebras do axeonllado pó das barriadas. Así de alto e desgarrado que baixo as notas do seu pranto serán seccionados os ventres das rúas para que afloren batallóns de esperanzas que antes dormían amordazadas. Non rematei. Esta era unha estrofa, agora ven outra estrofa. Grazas polos aplausos, pero ainda segue. Foi vos esquivo o seu nome, moitos levan tempo buscando, lobos da estepa, bohemios, indignados, errantes camaradas, como Moisés separando as augas, a luz do día medrando en eles, en vós, en min, a través das cercas de espiño, dos solpores estreitos, das lameiras, nomeemos en cada berro os seus infinitos nomes, xustiza, tolerancia, paz. Clamemos por aquilo que cun forte soplo empuxe e desapegue as pechadas ás da liberdade. Bueno, preguntaríavos, xúrdeme moitísimas preguntas, pero a súa majestade o tempo, pois, fai das súas. E vou pechar este grupo, este bloque agora. Eu penso que a palabra poética, polo que acabamos de escoitar aquí, quizáis non teña a forza física de derrubar muros de injustiza, pero ten o poder absoluto de sementar a dúbida e soster a memoria dos esquecidos. E cando a realidade se volve demasiado inxusta e ríxida, o ser humano non ten máis remedio que fuxir cara aos espazos prohibidos da mente. Ben, vamos ao bloque 5, o bloque do soño. O soño, para min, é a fenda pola que escapamos da tiranía do real, a dimensión onde as leis da física e da lóxica fican suspendidas. Poesía e soño comparten a mesma materia prima, a imaxe libre, a metáfora inesperada, o desexo sen censura. Soñar experto é quizáis a definición máis exacta do acto de escribir, un xeito de fundar mundos ali onde a vixilia nos limita. Ben, Xosé Antón, empezas ti con neste templo maldito, entre todos este houbo. Vamos a ver, 21. Bueno, este poema é o segundo, é o primeiro, e dá o título da sección en este templo maldito mentras amence, e o poema en concreto é o seguinte. Un calafrío percórreme, o gran soño, a vida antes da morte. Gustaríame ser sombríamente relixioso, creerme esa mentira múltiple, que se faga a luz e que se intúa a pegada do artista. Atopar alento nun libro negro a través do xexún e da soidade, para fuxir deste nada que me asedia. Gustaríame levar unha vida tradicional, amar e ser amado, pero só vexo a realidade anatómicamente. Incluso a miña alma, rebelde e traidora, busca sosego no sexo. Prohibido ser home. E 64. Pois non o fixen con este propósito, pero son o poema que abre, era o poema que abría e este é o poema que pecha. E está na mesma sección. Coincidiuche ben. Deime conta agora. Este é o máis longo do libro. Entre todos estes, houbo moitos soños máis. Jaqui e ti, fuxir
e tentacións e fantasías dunha noite de verán. Que está no bloque 5 de soño, non? Sí. Vale. Vou falar un poquinho do primeiro poema, que é un poema inédito, que é Fuxir. Non está incluído dentro de Delta, escribino así como repentinamente dentro dun bar, no outono de 2018. Houve algunhas épocas na miña vida nas cales non puiden, polas circunstancias, levar a cabo unha das cousas que máis placer e máis me enriquecen, que é viaxar. Entón, pois, que máis me enriquecen interiormente, viaxar, soñar con viaxar, non só viaxar, soñar con viaxar. Nesa necesidade de frustración naciu este poema. Sempre nos quedarán as lecturas para... É unha forma de viaxar tamén. De feito, teño entendido que fas diarios das túas Fago viaxes. certos diarios dos meus viaxes. De feito, cando viaxei, no que non falaba antes deste poema que recitei sobre Palestina, porque ademais teño familia ali. Eu teño familia, eu estive en Xordania, eses familiares que son de Xordania emigraron de Palestina por culpa da opresión israelí. Entón, eu estive ali, pois, viví en esa situación, entón, pois, algo que me toca bastante fibra. E si, escribo diarios escribí un diario cando fun a Palestina, cando fun a Estados Unidos, road trips que fixen pola Península Ibérica, en coche, en moto, nas Illas Canarias, certos viaxes que fixen ao longo da miña vida, fixen diarios de viaxe. Pero, bueno, aquí como se trata de poesía, non de prosa, pois vamos recitar poesía. Por suposto. E vamos ao co poema que di así, Fuxir. As gotas que a chuvia debuxa na cristaleira, no exterior do xugo, xemelgas das liñas que na estrada iluminan o camiño que dende o ventre do bar non podemos seguir, son vaguas miñas e túas, invisibles. Esas que da man, unha e outra vez, nos trouxeron aquí e acolá, ao pé da barra, onde outra bagua de cervexa escorrega dos labios do vaso. É o meu segundo poema desta sección, da sección Soño, titúlase Tentacións e fantasías dunha noite de verán, está incluído no poemario Delta. É un poema que nace un pouco inspirado e influenciado pola poesía e prosa da xeneración Beat, que aquí o meu amigo Cascudo foi o que me introduciu un pouco aí, cando me aconsellou o libro En el camino, de Jacques Kerouac, ben te lembrarás, como dixaras. Leíno e fascinoume esa lectura, foi unha lectura que me deixou unha pegada fonda. Sí, para min Jacques Kerouac tamén é unha das miñas referencias. E, bueno, o poema di así: Tentacións e fantasías dunha noite de verán. Ándame aquí unha mosca tocando un pouco as narices, a ver se marcha. Tentacións e fantasías dunha noite de verán. Jacques Kerouac foi un dos druidas que artellou a tea de araña de estradas por onde o noso amor e o de certos santos esvara, e temo que cara a un incerto destino viaxa. Autoestradas de cáustica epiderme que soñan con baixar até Puerto Vallarta, onde o mar será hoxe e sempre unha tenra bailarina indíxena que esborrexe das mans. Mais, lonxe da besta que rosma os meus oídos, nunha noite varada riba de 4 lamias, agardo para despertar baixo o indómito resplandor dos cometas, que nunca pasan, que nunca chegan. Bueno, a pregunta que che iba a facer, Jaqui, pois xa contestaches, e voulle preguntar neste bloque a Xosé Antón. No noso mundo que nos exixe ser hiperproductivos e realistas, pregúntoche, reivindicar o soño a través da poesía, da túa poesía en concreto, é hoxe un acto revolucionario para ti? Eu máis ben reivindico ou estou contra a reivindicación do que é esa positividade tóxica, ¿no? que por forza temos que abrazar o éxito, todas estas premisas que a sociedade nos obriga a facer nosas, non? En ese sentido, facer poesía
ir máis alá da realidade un pouco en exercicio revolucionario, porque estamos contravindo as normas, realmente. Estamos na procura de algo que terxiversa un pouco os mandatos do que vemos na sociedade. Non ten valor económico? Ningún? Home, algún sí. Bueno, en xeral, pouco. E con isto refírome tamén a redes sociais, quen somos, que hai detrás de nós, que queremos mostrar ao mundo. É curioso porque este libro xa ten anos, xa ten 20 anos. Foi escrito, bueno, eran poemas a veces, eu creo que xa desde finais dos 90, quizáis, e non hai pegada do mundo actual. É dicir, é como, non é porque sea este, hai 100.000 ou 200.000 ou 10 millóns de libros, non sei cantos, do ano 2000 ao ano 2010, é como levantar acta dun mundo que xa non, que está a piques de esvaerse todo. Realmente, é como o último acto da prehistoria. Eu sempre digo que estamos na prehistoria. Que a idade contemporánea está asociada a 1789, á Revolución Francesa, pero que foi simplemente unha pequena revolución aí un país de Europa Occidental, pero que realmente a gran transformación, ese inicio da idade contemporánea, está sendo agora. Ou non da idade contemporánea, de algo maior, de algo que non intuímos aínda para onde... E moitas veces ese soño é como se rematara neste momento. E desde aí naceu outra cousa. Non? E eu queria volver a unha imaxe cando Jackie Loubou hai un poema meu, o dos cabalos, porque eu asocio a palabra soño tamén ás imaxes, ao cine en concreto. E ese poema, ese verso, perdón, ou moi equivocado estou, ou me estou inventando agora, pero ese verso sempre o asociei a Tarkovsky, que é un cineasta ruso. Sento que ti fixeras algo na universidade. Sí, eu escribira un traballo de investigación sobre unha película súa, que para min é unha das mellores películas que se filmou nunca, que é Andrei Rublev, que é a vida dun monxe, dun pintor do século XIV, perdón. Entonces era unha película moi física, e había moitas escenas de cabalos que se embadurnaban na terra, que estaban pacendo. Entón, eu esa imaxe teño a que eu a vin e escribín a través desa imaxe. E non só de Tarkovsky, sino en moitos momentos os meus poemas, polo seu ritmo, a veces que collen un certo ritmo narrativo, pois tamén os asocio moito a Wong Kar-wai, que é un cineasta tamén máis moderno, pero que fai unhas películas como que reitera moitos planos, hai moitas persoas subindo escaleiras, baixando escaleiras, hai persoas que non se les ve a cara, sen rostro, que nós temos que completar a súa fisionomía, que temos que pensar o que están pensando porque non falan. Entonces, ese tipo de cineastas e máis, pois creo que eu asocio esa imaxe do soño á imaxe do cine, a imaxe da pantalla, as imaxes que proveñen do cine. E, bueno, a veces cos meus alumnos falolles dun texto de Máximo Gorki de 1896, que é un ano despois da primeira exhibición de imaxes cinematográficas, que fala de impresión. Máximo Gorki foi un escritor ruso-soviético, que fala da primeira impresión que lle creou ver esas imaxes en movimento, porque daquela era algo absolutamente revolucionario. E falaba algo da reino das sombras. Hoxe estuve no reino das sombras. E é unha boa metáfora tamén para a poesía. Creo que todo se construe a través deste reino das sombras e que todo o que emerxe dai é unha realidade paralela, un soño. Pues moi ben.
Maravillosa resposta e moi didáctica. Bueno, pois os soños, como vedes, son o reverso necesario da nosa existencia, o territorio onde todo o que foi ou puido ser permanece intacto. Porén, cando abrimos os ollos e os soños se desvanecen, o que nos queda non é a certeza, senón a néboa de non saber cara a donde imos. Angélica, necesitamos esa maxia da música, así que deleítanos coa túa melodía. Queredes máis auga? No, claro. Bota Simplemente para... Foi para... Vamos ir un pouco rápido agora. Sí. Moitas grazas, Angélica. Bueno, vamos do bloque 6, que leva por título Incertidume. Vivimos en tempos de fragilidade, onde as grandes verdades do pasado se esfarelan entre os dedos. A incertidume é o signo da nosa época, pero lonxe de ser únicamente un abismo terrorífico, para a literatura é un terreo moi fértil. O poeta non escribe dende o saber absoluto, senón dende a pregunta constante e dende o balanceo incómodo entre o sí e o non. Bueno, Xosé Antón igual me leva a contra, pero verémolo. Jaqui, empezas ti neste bloque. Vale, vas recitar Enormes soles e lapas. Pois, este primeiro poema, Enormes soles, está incluído en Delta. Sí. É un poema no que fálanos un pouco dende o temor e o asombro que nos poden provocar abrir os ollos e mirar de frente ao infinito e ao finito, que sería o universo e a morte. Moi ben. E di así o poema: enormes soles choscan nos ollos dende o ventre da oscuridade. Serenos albiscan reloxos afogados e adiantados de vidas paradas. Inquedo contemplos sen traducir o seu aceno de complicidade. Moi ben. Era un poema curtiño, o seguinte tampouco é moi longo, pero un pouquiño máis. E este sí que non está incluído en Delta, é un poema que inédito. simplemente foi publicado no número 21 da revista Xistral. Ajá. Neste poema falo un pouco dunha incertidume un pouco máis mundana. Mundana e pragmática, da incertidume que causa o pánico cando a xente se enfrenta a lumes descontrolados, a incendios forestais. Que consumen a natureza, a poboacións e que incluso ameazan a vida da xente e dos animais, como todos sabemos. Titúlase o poema Lapas. E di así: o poema ten espírito de xigante dormido, alma de xeo, coiraza de sangue. Mans, ollos e pulmóns do bosque péchanse embriagados de fotosíntese e orballo, e abrigado nunha aperta traicioneira, abouxado de súpeto esperto ao bosque. Cálida aperta de longos, altos brazos. Contra o lume, almas de ferro, deos de xeo, esperanza, corazóns e pernas de xigante. Moi ben. Noraboa. Escoitamos agora a Xosé Antón con Unha luz morada brotando e Naufraxio. Eh, 37. Vale, unha luz morada brotando do labio é o título da sección, unha das últimas seccións, e o primeiro poema desa sección é o seguinte: aproveito os concertos ao aire libre, paso as horas neles enchido de abstracción. Teño ou non teño
cousas queimadas, considero. Un segundo fecunda outro segundo, o tempo irreversible. Un mal pensamento, vivir sen ninguén. O home, aquel medo, afúndese de arredor de min. E o seguinte é naufraxio. Naufraxio, polas nosas praias mentais, pasea un tornado branco, un disco negro o que creou estes días. Moi ben. Bueno, pois, como vistes, aceptar a incertidume e asumir que non temos todas as respostas. Ese, paradoxalmente, o maior acto de honestidade intelectual. Porque nese baleiro onde nada é seguro, o que realmente comeza a definirse, por fin, é o noso propio contorno, o que verdadeiramente somos. E así vamos chegando ao bloque 7, o bloque de identidade, da identidade. Quen somos cando ninguén nos mira? O que recordamos, o que nos contaron ou o que inventamos de nós mesmos. A identidade é unha construción movediza, un quebracabezas feito de espellos rotos, de herdanza, de lingua e de cicatrices. A poesía convértese no fío que intenta coser todos eses fragmentos para darnos unha imaxe, aínda que sexa efímera, do noso eu máis auténtico. Xosé Antón, empezas con eu e o meu internar nas augas turbas. Vale. Pillamos ao revés. Volvo para atrás. Vale. Levo a terra nos petos, a area negra, con todo o que levo vivido só, debido a angustia, os puñais, a líbido, os paxaros blancos da mañá que me fixeron espertar só nas praias, a saliva que sabe a fume, tan colmado estou de infelicidade, así me arredo de ti, sen cautelas. Moi ben. Ao me internar nas augas turbas da creación, de seguida me decato de que fun feito a ollo. Socavo os meus membros, os pés, as pernas, os xenitais, o ventre, os brazos e as mans, a caixa torácica onde o peito foi tallado a machete e soldado abruptamente ao pescozo e a cúpula revestida en ouro por fora, por dentro un val sumido nunha néboa perpetua. 3 cuncas de menciña ao día curarán a miña enfermidade, esa ferida nada anatómica? Moi ben. E ora Jaqui con Aldea e Cicloxénese. Pois o primeiro poema, Aldea, como ben dixaxe, está incluído en Delta. Sempre sentín unha forte identidade ligada ao rural galego. Ainda que son cidadán do mundo, pois procedo aí. Este poema apunta directamente un pouco ás miñas, ainda que nací na Coruña, as miñas raíces chairegas, aos recordos da miña infancia, a xuventude nos viares, o amor pola terra, o apego ao rural, que sempre mantiven moi vivo, ainda que en certas épocas da miña vida vivín na cidade. Titúlase así, Aldea. Na leira, pé do valado á tardiña, o labrego arríncalle a córnea ao sol cun ranqueiro, arrodeado de toupas que buscan a liberdade a cegas entre pequenos volcáns. A noitiña acéndese a música dos grilos, e pola fiestra entra o albordo dos nenos que guillotinan flores murchas no xardín. 2 cans ladran ao lonxe. Preto da eira, entre lusco e fusco, co alcume do teu nome, algunha namorada fará un bordado de seda. Moi ben. O segundo poema titúlase Cicloxénese, que tamén está incluído en Delta. Este poema volve a incidir un pouco no mesmo que o anterior, pero introducindo tamén pois, o algoritmo da creación poética, cun guiño ao noso veciño, mentor e poeta Díaz Castro. Bueno, quero lembrar aquí, xa que son un pouco pois, voceiro da lembranza da figura de Díaz Castro, que no ano 2014 foi concedida o Día das Letras Galegas. A súa obra cumbre é Nimbos, a súa obra principal. Depois tuvo algunha inédita que se publicou posteriormente, pero a súa única obra publicada en vida foi Nimbos. Bueno, este poema é un poema que está datado.
porque xa que o escribín nunha noite concreta, na cal as inclemencias do tempo impedíanme conciliar o sono. Era o 27 de decembro de 1999. Alabou co poema Cicloxénese. Chega a noite. Aí fora, a través dunha gaiola, fuxe o vento pola eira. Vento que sacode as polas e despeitea o busto do poeta. Foise a luz e a escuridade, como un demo cativo e tarabelo, anda a facerme cóxegas na planta dos pés. Vento e auga nos vilares. Noutra gaiola dentro estreitase, ai, o meu verbo aceso. Metido entre as sabas, lonxe de onde as nubes camiñan sobre ondas que traban nas estrelas, son un verso xigante cheo de escuridade. Bueno, despois de escoitarvos, definirse e, en certa medida, limitarse, e a poesía prefire sempre a multiplicidade do ser. Somos o que fomos, o que perdemos, pero sobre todo somos a capacidade de conmovernos ante o outro, un reflexo que atopa a súa máxima expresión no último e máis humano dos nosos bloques. Bloque 8 e último paseo polo día de hoxe. O amor, non podía faltar o amor na poesía. Rematamos esta arquitectura de conceptos regresando ao principio de todo, o motor que move o mundo e que dinamita calquera muralla, o amor. Pero o amor na poesía non é unha postal idílica, é tamén ausencia, desexo, memoria do corpo e ás veces o único fío que nos sostén sobre o abismo. É a palabra que resume todas as demais palabras que hoxe pronunciamos. Jaqui, comezas ti con Cadrados en esa nena que camiña. Bueno, este é o primeiro, Cadrados, pois é un poema tamén incluído en Delta, é un poema moi pequeniño, pero é un poema, máis que de amor, é un poema con un certo tono erótico, pero bueno, que eu lle teño un certo garimo. Vamos alá. Cadrados imperfectos, así son os teus peitos, cabalos, flor, infinito desasosego, de ningún outro xeito, amada, quixera poder telos. Seos que se erguen como dunas no medio dos meus ollos desertos. O segundo poema xa é bastante máis longo, titúlase Nesa nena que... Bueno, empeza o primeiro verso, empeza así: Nesa nena que camiña collida a man da súa avoa. Este segundo poema, máis que un poema de amor, é un poema feminista, unha especie de canto, de oda á muller como fonte de vida, de amor, de fertilidade, de sostén do mundo, da sociedade, dos valores universais, de todo aquilo que embelece a vida. Este poema adícollo a todas as mulleres do mundo, e moi especialmente as que son ou foron máis cercanas e importantes na miña vida. A miña avoa, a miña nai, a miña filla e a miña muller, que está aquí hoxe presente, que non contaba, que me deu a sorpresa de vir hoxe aquí. E o poema di así: Nesa nena que camiña collida da man da súa avoa, nesas dúas mans entrelazadas baixo a cúpula celeste, marchan enraizados o candor da infancia e a senectude. Nesas fráxiles figuras resplandecen e cohabitan miserias, renuncia, prexuizos, resiliencia, ambicións, soño, orgullo, estulticia, virtudes e pecados, unha pequena parte do esplendor e a decadencia do amor a través dos milenios. Nesas dúas sombras debuxanse dúcias de horas nos angostos corredores de covas e hospitais, os millóns de asiáticas anesgadas nos arrozais, o vestido branco como un sudario de promesas, a loita, o traballo, a beleza silenciada, as mans ateigadas, sempre a loita. Nesa avoa e nesa pequena que pasan a nosa beira, neses rizos prateados e neses rizos dourados que como unha bandeira son sacudidos e sacudidos polo vento, Sara, Zaida, Andrea, María, pódense ver arder como un estalido cobreado de solpores a gloria das que se foron e das que están por vir, de tantas vidas, das que nos dan a vida, das que calman e erosionan a miña, das que poden florecer a través da miña. Bravo. Bueno, Xosé Antón,
Pois vamos co amor, entón. Vas nos ler Arrimaste a min, perdón, en esta viaxe nosa aos desertos. Están xuntos, están na página 28 e 29. Quixen facer aí unha concesión ao amor, así que vou ler o primeiro, que é a concesión ao amor, pero que non me gusta tanto como o segundo, que é máis macabro. Cambio de orde. Nesta viaxe nosa aos desertos implicámonos nun diálogo físico e redentor. Procuras sobre min un vos suave, cóbresme de caricias, levidades, maravillosa en dous tempos, tenue e intensa. Este é o primeiro, era o primeiro, e agora paso ao segundo. Era longo, relativamente longo. Arrímaste a min mentras comeza a chover. Labios presentes exixen satisfaccións concretas e inmediatas, non abandonalos no limbo. A líbido véndenos, mil vehemencia, caen as gotas como a metralla sobre nós. Vanse as feras correndo, os ollos enchidos de auga. O sexo xurou ser atleta e polizón, un facho tenso de horror e palidez. Aquí comeza e remata a liña do amor, unha lenta espiral de soños febles. O meu nome deixará sobre a túa herba un arume definitivo de xeo. Outro poema furtivo, outra paixón presidida pola dor. Moi ben. Ben, vou vos facer unha pregunta. Debemos de ser cortos na resposta. Podedes contestar calquera de vos. Vou vos dicir que, claro, tantos anos, tanto tempo, tantos séculos de poesía amorosa, para vos, como é posible, o mellor, escribir sobre o amor sen caer nos clichés, non? E dándolle, por dicirlo así, unha voz nova, non? Calquera de vos podedes contestar. Concedes a palabra a Cascudo. Eu creo que é cuestión de redefinir tamén o amor, porque o amor durante todos eses séculos, había uns amores que estaban moi claros, que eran como comportamentos estanco. Non quero entrar en que tipo de amores eran, pero bueno, todos máis ou menos nos imaginamos. Entón, neste tempo que nos tocou vivir, iso está desaparecendo, está diluíndose. E o amor xa, simplemente con un elemento moi concreto, que as persoas xa deixan de ter ese amor único, non me sale a palabra, cando non che vai a fallar nunca, que é o mellor o amor familiar. Fidelidade. O amor familiar, o amor dunha persoa que amas para sempre, cando Amor eterno. se destrue todo, entón, fica aí nun limbo tamén. Entón, redefinindo esa idea, é o xeito de buscar novas, de explorar novas vías, e Claro. me parece que a idea que temos é unha idea moi de séculos, moi da tradición que pesa sobre nós, e que cada voz é diferente, e que a pesar de ter clixés, de ter moitas veces estereotipos sobre iso, sempre podemos aportar cousas. Todo está escrito, así que todo está por escribir. Todo está por escribir. Ti queres completar algo a A verdade que resposta? despois das sabias palabras de Cascudo, pouco máis teño que engadir. Estou de acordo con el. Concordas totalmente. Concordo con el. Moi ben. Pois vamos pechar entón o bloque e o programa, o recorrido pola poética de Xacobe de Xantón. O amor é, en definitiva, o poema definitivo, aquel que se escribe coa pel e se lé cos ollos pechados. Despois de escoitarvos, queda claro que mentres exista a capacidade de amar de un ou outro xeito e de nomear ese amor, a humanidade seguirá tendo unha oportunidade sobre a Terra. Angélica vai nos pechar o acto coa súa música. A música salvaranos.
ese aplauso. Grazas, Angélica. Bueno, amigos e amigas, hoxe a UNED de Lugo fomos testemunhas de algo que vai moito máis alá dunha simple lectura literaria. Fomos testemunhas dun acto de comunión. Comenzamos esta tarde falando de Brétema, de Calixe, que difumina os contornos da nosa cidade, e descubrimos que a poesía fai xustamente o contrario. Actúa como un vento limpo que despexa as miradas, retira os velos do cotián e revélanos o mundo na súa absoluta, espida e conmovedora verdade. Non viñemos a buscar respostas absolutas, viñemos a poñerlle música ás nosas propias preguntas. Atravesamos xuntos os 8 puntos cardinais da nosa existencia, esa rosa dos ventos que hoxe debuxamos sobre o mapa do espírito, o camiño que nos trouxo ata aquí coas súas pegadas, a intemperie que nos despoxa de máscaras, a natureza que nos acolle e a xustiza que nos exixe dignidade. Soñamos expertos desafiando a lóxica, abrazamos a incertidume que nos fai radicalmente humanos, buscamos a nosa identidade no espello da memoria e, finalmente, acubiñámonos neste porto seguro e revolucionario que é o amor. Todo iso da man e da palabra limpa de dous mestres da emoción que son Xacobe Quintela e Xosé Antón Cascudo, a quen reitero o máis profundo e sincero agradecemento por prestarnos hoxe os seus ollos, o seu tempo e a súa xenerosa sensibilidade. As luces desta aula vanse apagar pronto, deste salón, e fora a noite de Lugo seguirá o seu curso milenario sobre as bellas pedras da muralla, se cadra debuxando novos perfís coa axuda do orballo. Pero nós, os que habitamos este espazo durante esta hora e media de maxia, xa non sairemos polas mesmas portas igual que entramos. Algo mudou. Levamos os petos cheos de versos, o peito acendido cun lume novo, a alma un pouco máis desprotexida e, por tanto, moito máis viva e disposta a sentir. Quedan flotando no aire preguntas que hoxe comenzaron a buscar resposta, versos que se converterán en eco nos vindeiros días, e ese é o verdadeiro milagre da poesía, que non remata cando se pecha o libro, nin cando se apaga o último micrófono, senón que empeza a medrar xusto nese instante. Esta viaxe non remata aquí. Hoxe só abrimos unha fiestra. A palabra queda agora convosco, latexando no voso propio silencio. Desexamos con toda a alma que este eco non se apague e por iso agardamos vos xa con entusiasmo para o próximo acto, que será o día 25 deste mes, que sempre será vos neste mesmo lugar, que sempre será a vosa casa do saber, do encontro e da beleza para seguir escoitando xuntos o latexo profundo do mundo. Moitas grazas por ser o latexo desta tarde, moi boas noites e ata a próxima cita coas palabras.